A difícil situación que está a pasar o pobo ucraíno por culpa da invasión rusa leva a moitas empresas e particulares a implicarse para poder axudar ás vítimas da guerra. Unha destas empresas é Fundiciones Rei. A compañía está recollendo materiais de primeira necesidade para transportar cos seus propios camións a Ucraína. Sí, sabemos cómo hacerlo, tenemos los contactos allí para gente ucraniana que recibe allí la mercancía y que luego es metida desde las dos plataformas que hay en la frontera polaco-ucraniana, se meten dentro del país. Los camioneros ucranianos cargan allí y se lo llevan a la Guardia de Fronteras ucraniana, que luego lo redistribuye a las unidades del ejército ucraniano por todo el país. Fundiciones Reis trasladará alimentos, roupa e material médico para as vítimas ucraínas. As doazóns de roupa superaron as previsións e dende a compañía piden a quen queira doar que achegue ás súas instalacións alimentos e, sobre todo, material sanitario. Las aportaciones las pueden hacer de momento de manera indefinida, ¿no? Lo que más necesitamos son medicación, sueros inyectables, gasas, medicación corta hemorragias, todo esto, preferiblemente inyectable, y jeringuillas, líquidos desinfectantes, alcohol, tal. A empresa non dubidou á hora de apoiar os ucraínos, xa que leva anos traballando no país. Nosotros hace años que estamos trabajando en el país y, bueno, pues aparte de las relaciones profesionales, a lo largo de los años quedan las personales también. Entonces conocemos a gente con nombre y apellidos allí, familias, y bueno, es una llamada de socorro que hay que atender, está claro. A situación é tan alarmante e desesperada que moitos lles piden que os rescaten. Bueno, pues sí, es muy duro esto. Además llega un momento te ataca al plano personal. Nos contaban, por ejemplo, una mujer que nos llamaba que tiene una amiga con una niña encerrada en un sótano y que se quedó sin víveres y podíamos ir a rescatarla. Claro, eso no, nosotros no podemos llegar a estas cosas, obviamente. A empresa xa mandou dende Valencia tres camións e ao longo desta semana sairán os de Vilagarcía, que tardarán ao redor de 3 ou 4 días en chegar a Ucraína.